Benvidos e benvidas a un novo programa de Rufosonios, a radio da Biblioteca do CEIP de Celeiro. Seguimos investigando e traballando no proxecto documental deste curso, Coñecemos Celeiro. Hoxe imos mergullarnos no eido cultural musical do noso pobo. Para iso temos con nós a Daniel Fernández Caxete. Avó do noso compañeiro Nicolás é un home que comezou con 13 anos o oficio de mariñeiro pescando bocaza e anchoa no País Vasco. Xa dende moi novo, gustaba de escoitar as orquestras e grupos musicais que alegraban as festas, e así, cando tocou a época da mili, comezou a tocar a guitarra e a participar en festivais de canción galega, onde gañou moitos premios. Bo día, Daniel. Contanos un poquinho de como foron os principios da tua aventura musical. Hola, bons días a todos. Bueno, o principio da miña aventura musical foi a raíz da mili, cando eu fixen en Ferrol o que se chamaba mili, que agora xa non existe, afortunadamente. Aí empezou un pouco a afición, porque estuve na banda do cuartel, estuve tocando primeiro o tambor, depois estuve tocando o que chamamos a corneta, e ali coñecín a moitos músicos que formaban parte da banda, e algúns deles pois tocaban varios instrumentos, guitarras, gaitas e tal, e ali me entrou un pouco a afición de empezar co tema de aprender a tocar, por lo menos a rascar un instrumento. E, bueno, aficionei-me á guitarra, e a partir de aí foi un pouco a iniciativa de empezar a presentarme a festivais de música que existían daquela época. Hoxe, pois, desgraciadamente, queda menos, pero daquela había bastante festival, e quizás foi un poquinho o motivo que me levou a empezar a participar en bastantes festivais pola nosa terra galega. Empecé eu solo, evidentemente, e depois de cumprir a mili, xa no ano 84, estou falando, facendo unha actuación nun pub en Viveiro, que ainda existe hoxe, o Gato Pardo, o famoso Gato Pardo. Ali, pois, me chamou Afonso Regal para participar uns días tocando ali, dando unhas recitais no pub. E ali coñecín a un músico, a un compañeiro, Andrés Sánchez, que tamén tocaba a traveseira, tocaba o acordeón bastante ben, era un músico bastante competente. E nos xuntamos os dous, empezamos a tomar a determinación de empezar xuntos un poquinho a andaina do que foi despois o Grupo Xistra. No ano 84 presentámonos a un festival que se chamaba Festival de Bergantiños, celebrabase no Cine Cervantes, en Carballo, e tuvemos a sorte de ganar o primeiro premio. Depois, no ano 85, no ano seguinte, volvimos a ir os dous, ganamos o segundo, donde quedara ganadora unha tal Uxía Sende, que seguro que a coñecedes, unha cantautora moi coñecida, que tamén leva un grupo que se chama o Grupo Malveda. Seguro que soa aquela canción, o Peripimpín, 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 non posou nesa canción, sí. Pois esa, vamos, ela era a directora, e sigue levando ese grupo, e ganara ela ese ano o primeiro premio, noso segundo, entón eu xa ni dixen, Andrés, bueno, nosotros aquí xa non volvemos, porque xa levamos 2 anos, hai que dar paso a nova xente. Pero, curiosidades da vida, o ano 86 nace a canción de temporal. Entón, gustaba tanto que fun falar con Matadero, outro músico que despois compuxo tamén parte de Xista, traballaba no Matadero, cando o Matadero estaba aquí en Viveiro. E comenteñe, fun co coche ali, chamei, non sei ni que a guitarra, mira que fixen isto a tal, que che parece, encantoulle. E dixen, bueno, pois se ya queres levar ti ao festival, nosotros, Andrés e Masí, vamos te acompañando, e tú vas como Matadero, San Isidro, presentaste como tal. E volvimos no 86 e volvimos a ganar o primeiro. E a partir de aí, bueno, xa non me vou estender moito, se fixemos uns 10 festivais, 10 ou 11, e tuvemos a sorte de prácticamente de ganarlos todos. Non sei se era... o xurado non tiña comprado, non conocía a naide. Eu tuve xurados onde participou Ana Quiro, sei xa conocedes alguna, ou a conocistes, unha cantante galega moi buena, tuvemos Amancio Prada, Xil Ríos, Xoan Rubia, en fin, xente competente, e dai nace un pouco a andaina de lo que é o Grupo Xistra. Agora sabemos que
que és o director do grupo. Somos de Celeiro. Cando se fundou, e que estades a facer na actualidade? Bueno, pois o grupo Sons de Celeiro naceu por unha iniciativa do colectivo Chilindrín, da Asociación Cultural Penalba. O presidente daquela, Bernardo Fraga, comentou un día, estábamos tomando unha Coca-Cola no Rolindes, comentoume a posibilidade de facer algo en Celeiro, porque, é dicir, musicalmente non había así un grupo que representara un poquinho a canción mariñeira. A verdad que me liou, non tiña ganas, porque xa había bastante canso do tema de Sistro, porque leváranos moitos anos facendo cousas. Estaba nun período xa de, como se dicir, de stand-by, de reflexión, de parada. Pero, bueno, ao final engancheime, empezamos máis ou menos no 2013, e fui facendo un grupinho así un pouco xeitoso. Gravamos o primer CD, que resultou bastante positivo, a xente gustoulle. A raíz desa grabación, fuimos varias veces a programas de televisión, como o programa Lugar, por exemplo, actuando por donde nos chaman, porque normalmente nosotros somos un grupo que facemos actuacións altruistas, non solemos cobrar, sobre todo cando se nos chama, como se nos ten chamado aquí a directora Marta o sabe, nas Letras Galegas, onde colaboramos aquí neste centro, algunhas veces con o Celeiro, outras veces con un grupo de xente mariñeira retirada que lles gustaba a canción, e viñamos aquí con ese grupinho facendo cousas. E, bueno, definitivamente fomos facendo por onde nos chamaron, actuacións, polos centros, solemos cantar moito nos geriátricos, para esa xente que merece tamén que se lles bote unha moda de vez en cando e se divirtan un pouco. Imos tamén, moitas veces fomos ao asilo de Viveiro. Facemos despois tamén, preparamos unha misa que solemos facela todos os anos cando se fai a misa de náufragos aquí en Celeiro. Pois, desgraciadamente, os últimos anos non se pode facer por motivo da pandemia. Pero, bueno, estamos dispostos a colaborar onde nos chaman e por aí andamos por auditorios. Últimamente, as últimas actuacións que vos podo comentar, que estivemos en Luar presentando o segundo LP, o segundo CD logo que gravamos. Fixemos unha actuación tamén, estivemos no certamen de Maneras en Santa Marta de Ortigueira. Fixemos despois en Xove tamén unha actuación. Fixemos no Pastor Díaz outra actuación, foi pouco, e fixemos tamén polo Departamento de Cultura, que dirixe Lara, fixemos tamén unha actuación, penso que foi sobre agosto ou setembro, no Monumento aos Náufragos, pero unha actuación de música nosa, de cancións, é dicir, cancións para escoitar. Despois paramos un pouco, porque isto estaba se complicando a pandemia, paramos un pouco, estivemos un pouquinho, incluso suspendimos ensaios, e agora mesmo estamos preparando o que será o terceiro traballo. Temos xa como 18 ou 20 temas novos para incorporar, e estamos. Moitas gracias pola tua participación neste programa de radio. Estiveches en varias ocasións no colexio cantando para nós e non queríamos que marcharas sen cantarnos algo para despedir este programa. Bueno, pois xa como pedido un neto, non podo negarme. Vamos facer un tema precisamente do primeiro disco, o que tuve sempre moito agarimo do grupo Xistra. É unha cousa así medio popular que eu lle fixen unha maña, un arranxo que se chama A Palmeira. Palmeira, miña palmeira, palmeira que triste estás. Palmeira, miña palmeira, palmeira que triste estás. O baile de onte esa noite
quedache sin o rapaz no baile donde esa noite, quedache sin o rapaz, quedache sin o rapaz, quedache sin o querer, quedache sin o rapaz, quedache sin o querer. Palmeira miña, palmeira, xa non o voltas a ver. Palmeira miña, palmeira, xa non o voltas a ver. A palmeira fixo un traxe, cuidando que se casaba. A palmeira fixo un traxe, cuidando que se casaba. Fixo un e fixo dous, de quedou como xa estaba. A palmeira fixo un traxe, con follas de castiñeiro. A palmeira fixo un traxe, con follas de castiñeiro. Cuidando que se casaba con un rapaz de celeiro. Cuidando que se casaba con un rapaz de celeiro. Palmeira, miña palmeira, palmeira, triste está. Palmeira, miña palmeira, palmeira, triste está. No baile de onde esa noite, quedache sin o rapaz. No baile de onde esa noite, quedache sin o rapaz. Quedache sin o rapaz, quedache sin o querer. Quedache sin o rapaz, quedache sin o querer. Palmeira miña palmeira, xa non o voltas a ver. Palmeira miña palmeira, xa non o voltas a ver. Pois moitísimas gracias. Bueno, en recordo desta pequena aportación, gran aportación, pequena porque foi corta en tempo, pero gran aportación, Non se mete. queremos entregar un recordo que temos para todos os persoeiros que pasan polo noso centro, agradecéndoche a túa colaboración, non solamente por hoxe, sino como ben dixeches, son moitas veces as que xa viñeches por aquí. E este é o calendario deste ano, para que o teñas tamén en recordo. Pois, moitísimas gracias a todos, todas. Eu agradecido, contentísimo, para cando queiredes, aquí estarei. Ou aquí estaremos, porque, como ben sabedes, eu dirixo o Son do Aceleiro, e no momento que Marco ou calquera daqui do colexio nos diga hai que estar aquí, aquí estaremos. Gracias, bons días, portádevos ben e estudiar moito, que xa vou.